Sí, podemos entonces. Bueno, pues moitas gracias. Moi bo día e unha vez máis gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que pechamos unha semana intensa de traballo parlamentario e damos comenzo, como non, a unha nova campaña electoral, a cuarta, a que estamos convocados os galegos en 12 meses, en este caso para elegir aos nosos representantes no Parlamento Europeo. Un Parlamento Europeo que eu creo que, en fin, en xeral nos parece moi lonxano, pero que ten unha importancia vital no día a día de todos os galegos, e senón, pois que lle pregunten por esa importancia que teñen as decisións que se adoptan tanto no propio Parlamento como no seo da Comisión Europea, pois os nosos agricultores respecto de todas as axudas que reciben da PAC, a normativa respecto da utilización de fertilizantes ou a sanidade animal, que lle pregunten aos nosos pescadores, que ven como decisións adoptadas a nivel europeo están a mermar as súas capacidades de captura, as nosas comunicacións, tanto por estrada como por ferrocarril, e senón onde creemos que ten a orixe toda a problemática respecto do corredor ferroviario atlántico, das axudas para a conexión de Galicia co norte de Portugal por tren ou por ese expediente aberto a España pola prórroga da concesión da P9. E, por suposto, sen esquecernos de todas as axudas que xa se recibiron ou están pendentes de recibir, importantes proxectos empresariais en Galicia, vitais para o crecemento da produtividade industrial da nosa comunidade autónoma e a xeración de postos de traballo. Proxectos como o futuro de Stellantis, ao que o goberno do señor Sánchez vende concederlle a metade do que solicitou para o seu proxecto de vehículo eléctrico. Iniciativas relacionadas co hidróxeno verde ou coa enerxía eólica, a promoción do turismo ou, o que está últimamente máis da actualidade, o futuro da planta que Altri quere levar adiante en Palas de Rei. A realidade é que todos estes proxectos non serán unha realidade sen a axuda de Europa. Unha Europa que vai ser defendida, por suposto, polos candidatos que teñen relación directa con Galicia, como son Francisco Millamón, Adrián Vázquez ou Pablo Gómez Cedrón, pero tamén polo conxunto de eurodiputados do Partido Popular Europeo, xa que aspiramos a que de novo o Partido Popular sexa o grupo maioritario nese Parlamento Europeo. E por iso me van permitir que aproveite a ocasión para solicitar desde aquí o apoio e a confianza de todos os galegos para a candidatura do Partido Popular, ou ese partido que, como nos gusta decir, o que máis se parece a Galicia e o que mellor e con máis intensidade vai defender os seus intereses en Europa, facendo fronte ao que de verdade preocupa a todos os galegos, dende a xuventude ata as familias, a igualdade ou a prestación de servicios públicos. Pero tampouco podemos esquecernos da decisiva intervención do Goberno de España na chegada definitiva de fondos aos proxectos estratégicos que se pretenden impulsar aquí, en Galicia. E, lamentablemente, seguimos a sufrir o desprezo do Goberno do señor Sánchez, facendo oídos xordos as constantes demandas de fondos europeos para desenvolver os nosos proxectos estratégicos, sobre todo en materia industrial. E o que é máis preocupante, amosando unha total falta de xestión e eficiencia na tramitación destes fondos europeos. E por ese motivo, dende o Grupo Popular neste Parlamento temos rexistrado varias iniciativas nas que queremos poñer especial énfase na necesaria coordinación que debe existir entre o Goberno Central e a Xunta de Galicia a hora de decidir os proxectos que deben contar coa axuda europea para o seu desenvolvemento. En concreto, pedimos ao Goberno de Pedro Sánchez que convoque de maneira regular a conferencia de asuntos relacionados coa Unión Europea e coas distintas conferencias sectoriais, de xeito que Galicia poida defender os seus intereses nestes órganos e participar na toma de decisións, sobre todo o relacionado coas achegas europeas. Pero tamén, e seguiremos insistindo todo o tempo que sexa necesario, solicitaremos a transferencia da xestión directa á comunidade galega dos fondos europeos de recuperación, especialmente os relacionados co ámbito industrial, para que poidan xestionar con maior axilidade e eficacia. Galicia precisa ter unha maior capacidade de xestión e execución destes instrumentos de recuperación, dándolles transparencia, comunicación e visibilidade de cara á cidadanía e ás propias empresas.
Se a elección dos deputados é importante, e para iso estamos seguros que o Partido Popular é quen mellor vai defender os intereses de Galicia en Europa, tamén ten unha gran relevancia que a xestión de todos os fondos que proceden de Europa se faga dun xeito transparente e de forma máis achegada posible á realidade e ás empresas demandantes, para o que é fundamental que Galicia e o resto de comunidades autónomas xestionen directamente eses fondos europeos para que realmente sirvan de pulo no ámbito social, laboral e económico. Para acadar todo isto, precisamos dunha maioría popular en Europa e a verdade é que afrontamos con optimismo estas eleccións porque estamos seguros de que teremos o apoio dos galegos para que esa gran maioría que desexamos se convirta nunha realidade útil para o conxunto de Galicia. Así que nos vamos poñer a traballar de inmediato para que esa realidade se confirme o próximo día 9. E a partir de aquí, poñome a súa disposición, por se precisan de algunha aclaración ou queren facer algunha outra pregunta sobre algún tema. Perdón? Sí. Bueno, é un gran clásico do bloque nacionalista galego, non? Acusarnos de que calquera movimento no sentido de axilizar as tramitacións das licencias e que sempre se fan en Galicia. E eu quero recalcar, mantendo e garantindo absolutamente a máxima exixencia relacionada coas materias medioambientais, bueno, o BNG sempre fai este tipo de propostas e de afirmacións. Eu creo que o que debe facer é afrontar esta tramitación parlamentaria como debería afrontar todas as demais, con ánimo constructivo. Se teñen algunha proposta que creen que poden mellorar esa lei, nos a imos a estudiar con toda a atención, e como facemos sempre, se entendemos que esas propostas poden mellorar a lei, as admitiremos e, por suposto, as incorporaremos a ese texto, como temos feito sempre. Dito isto, xa perdín as contas da cantidade de propostas de legislación que o bloque califica cos adxetivos habituais de depredadoras, destructivas, en fin. É un mantra moi repetido que, polo que se ve cada vez que se lle consulta aos galegos, pois non ten demasiado éxito na poboación. Así que tal vez debería de ser o bloque o que replantexase as súas posturas en lugar de pedirlle aos demais, aos que obtemos a confianza mayoritaria dos galegos de maneira recurrente, que fagamos o propio, non? En fin, ningunha novedade neste Parlamento nese sentido. Algúnha outra cuestión? Bueno, pois como me imagino que estes días teredes actividade non vos vai faltar, que alevedes con franciscana paciencia, moita sorte a todos e vémonos nos días.